Falando cas persoas canto máis maiores é que mellor o falan, ten un vocabulario. E xa hai un cantar que dice: se vou, non vou, non vou, non vou. Mira, tú tiñas que estar nalgún sitio, porque tú vales pra falar. Barbaña chámaselle cando chove así unha agua moi finiña. Que no normativo dicen que para, e nos aquí eu sempre oín dicir pre. Xuntámonos aí a comer e para min é unha felicidade xuntarnos. Canto máis estean na casa, máis familia, eu máis contenta. Pasa! Cando tú cabeceas unha cousa de que isto é así, está, dice, pois sí que estás en feixo en eso. Eu nací no ano 35 e miña mai marchou pa Valencia. Entonces, trouxome aquí onde unha señora que lle nacera unha nena morta para que me dira de mamar. Era, daquela era ese estilo. O que é en castelán aullar, pois aquí dícese oular. E alí tiñanme a min e a aquela, e despois caseime eu, tuve cuatro fillos, e alí éramos 10, e cada un da fillo da mai que o pariu. O pasado pronúnciase cantabamos. Cala, que non vas salir na televisión. As alimochas son como os caracois, pero que non teñen conchas. O roble, por exemplo, aquí chamámoslle unha rebola. Tiña ocasións que ao mellor no brao, que viñan, porque había moitos aficionados á pesca, e dei solo de Monforte, tiña tido a 17 a dormir. A forma do pronome o, deixou, colleu. Un fouciño, un fouciño, moitas veces dice, pois tráeme ese fouciño, ou sería a mesma cousa. Xubriar, silbar, uns dicen silbar e outros a xubriar. Aquí chámanlle a cochorda. Uns chámanlle merlos, outros chámanlle cochordas, outros cada un chámalle o que quere. O acebo aquí chámanlle xardón. O xardón en plural dícese xardois. As engurrías ten que salir, porque é edad. As canas blancas ten que salir porque é a edad, que é o bonito. É igual que as flores nacen e marchitan. E por aí que hai moitos que xa che cumpriron 100 anos e outros vanos cumprir. Un estando polo tabaco e tal, e de vez en cuando vendes unha argallada destas e tal. Vamos abrir por aí e fágovos un café. Queredes? Tomailo. Ben falado. Pronunciar palabras. Falar. Pra obter o leite das vacas hai que... Sí, muxir. Muxilas. Pero como sabes? Hai refráns que todos vostedes saben, pero hoxe voullos contar como se recolleron no Courel. Se teis catarro, dalle co xarro. Cando as barbas do teu vecín vexas pelar, pon as túas a remollar. Aire louzarín trae a auga no fucín. Louzarín debe significar vento que fai ruido, porque louzarido, din os dicionarios, é o barullo que fan as voces de varios cans alborotados. E hai un diálogo do Courel no que un lle di ao outro: se o sabías, por que non o decías? E o outro decía: pois agora que o sei, a boca che tapei. Teis, sein, tapein, fucín, vecín, louzarín, son palabras que detectan que estas expresións foron recollidas no Courel. Que bonito é que se saiba pola maneira de falar de que sitio de Galicia somos, porque é unha proba suplementaria de que nós temos raíces. Abor!